Grazas, señora presidenta, señor ministro. Hoxe voltamos a falar da P9 neste congreso. Mais unha vez o BNG trae aquí esta cuestión tan importante para o noso país. E xa avanzo que no próximo pleno teremos a P9 por partida dupla na medida en que a representación institucional do Parlamento de Galiza virá aquí defender máis unha vez a transferencia ao noso país desta infraestructura. Esperamos que esta sexa de verdade a boa despois de incumprimentos sistemáticos tanto por parte do Partido Popular, que mesmo chegou a impedir o debate parlamentar cando Ana Pastor era presidenta do Congreso, como do Partido Socialista, que bloqueou a lei na legislatura anterior. E ao mesmo tempo será debatida a moción que corresponde a esta interpelación, que o que busca é por final a concesión e que a autoestrada do Atlántico pase a ser galega e libre de peaxe. Eu entendo que haxa quen fique sorprendido ou sorprendida de que unha infraestructura viaria sexa asunto recorrente nos debates políticos, quer no Parlamento da Galiza, quer neste Congreso. Mas na realidade é fácil de entender, pois vémolo como un dos principais problemas sociais, económicos e políticos da Galiza, mesmo diría como unha cuestión de xustiza, ou se o preferiren como un símbolo da injustiza con que o Estado trata o noso país. A partida, porque a autoestrada do Atlántico funciona como un eixo arredor do cal se articula un territorio con máis de 70% da poboación da Galiza, os 3 aeroportos, todos os portos de interese xeral e tamén a maior parte da actividade económica e empresarial do noso país. Por tanto, que un elemento de mobilidade tan central sexa unha vía de pagamento coas portaxes máis altas do Estado español é un evidente problema non só para os usuarios e usuarias particulares, senón tamén para as empresas que ven gravados os custos de produción e de distribución como consecuencia do pagamento das peaxes. Isto vese agravado por 3 feitos. En primeiro lugar, porque no noso país, na Galiza, carecemos dun sistema de transporte público á altura das necesidades que estruture a mobilidade interna de forma racional tanto para pasaxeiros como para mercadorías. En segundo lugar, porque pola nosa peculiar forma de habitar o territorio cunha poboación dispersa que acentúa a dependencia do vehículo privado. E, en terceiro lugar, porque temos unha posición xeográficamente periférica na península en Europa, o que combinado cos aspectos anteriores fainos prácticamente cativos do transporte por estrada, especialmente as empresas galegas que queren mover os seus produtos ou sacalos fora do noso país. Estas son tamén as razóns fundamentais polas que o BNG rexeita a implantación de peaxes nas autovías, unha medida que, por menos en canto non se poña en marcha un sistema de transporte público de pasaxeiros e mercadorías eficaz, sería claramente antisocial e antigalega. Mais a esta razón debemos engadir aínda unha cuarta realmente importante. O mantemento das peaxes na P9 representa non só un castigo para todos os galegos e galegas, senón unha clara discriminación coa Galiza. Por qué? Moi sinxelo. Todas as autoestradas da xeración da P9 hoxe están libres de peaxe unha vez que caducou a concesión ou estarán próximamente. Reparen, só en setembro de 2021 ficaron libres de peaxe máis de 600 kilómetros de autoestradas, a maioría en Cataluña. No caso da autoestrada do Atlántico, a concesión inicial de 40 anos finalizou no ano 2013. Tivemos a desgraza, e xa lle digo que este tipo de desgrazas son infelizmente habituais nun país políticamente dependente como noso, como Galiza, tivemos a desgraza de que gobernantes insensatos e insensíveis co noso país tomasen a decisión de prorrogar a concesión dunha infraestructura xa suficientemente amortizada pola que os galegos e galegas levamos pagando moito tempo. Primeiro, un goberno de Felipe González, do Partido Socialista, prorrogou a concesión durante 10 anos, entre 2013 e 2023. Mais adiante, no ano 2000, un goberno de Aznar, do Partido Popular, fixo unha nova prórroga entre o ano 2023 e 2048, ni máis ni menos que de 25 anos. O que eu mesmo regalaron un negocio seguro durante máis de 2 décadas a unha empresa como Audasa
que fora pública, privatizada polo PP de Aznar no ano 2003 por 1.000 millóns de euros, por certo agora xa totalmente de capital foráneo ao Estado español en mans de fondos voitre á conta de que os galegos e galegas continuemos pagando religiosamente as peaxes e sacrificando o noso desenvolvemento social e económico. Ou para sermos máis claros, para dicilo de maneira máis clara, se continuamos pagando peaxes desde agosto do ano 2023 é por culpa dunha decisión antisocial e antigalega do Partido Popular. O BNG leva moito tempo reclamando, por fin, a concesión, moito tempo reclamando unha P9 galega e libre de portaxes. Impulsamos iniciativas neste sentido en todas as institucións. No Parlamento da Galiza xa en 4 ocasións a nosa proposta para a transferencia da P9 ao noso país foi acordada por unanimidade e debatida neste Congreso en dúas. Xa explicamos por que en algunha non foi posible. Levamos tamén a proposta de liberar de peaxe a P9 a todos os foros de negociación. En todo caso, conseguimos que o Goberno se comprometese con bonificacións para os usuarios e usuarias habituais ou recorrentes, bonificacións que xa están en vigor desde o ano 2021 e que chegan a 60% das tarifas establecidas. Quer dicir, máis unha vez, se aínda pagamos portaxes, é culpa do PP, se pagamos menos é grazas ao BNG. Mesmo, conforme o establecido no último acordo de investidura, vostede sabe, o señor ministro, as bonificacións deben ser aumentadas aínda até 75% e seren aplicadas tamén na AP53, por certo, outra autoestrada cunha concesión de longa duración de 75 anos tamén por obra e graza do Partido Popular. Por tanto, señor ministro, e aínda que este non sexa o asunto central da interpelación, aproveito para urxir o Ministerio a que poña en marcha canto antes os descontos acordados. Entre outras cousas, non facelo e deixar a porta aberta a demagoxia infinita do Partido Popular que obvia a súa responsabilidade na prórroga da concesión ou mesmo na asinatura dun convenio en 2013 por parte de quen era na altura a ministra de Fomento, Ana Pastor, que xunto con outro de 2011, de Xosé Blanco, obriga a unha compensación de 1% por riba do IPC. E todos os meses de xaneiro critica o Partido Popular a suba das portaxes como se fose culpa do BNG. Como digo, demagoxia e hipocresía infinitas. Mas xa advertimos, e así quedou establecido no acordo de investidura, que non nos conformábamos con esta medida de abaratar as peaxes aos usuarios e usuarias recorrentes da P9, positiva, mas non suficiente. O noso obxectivo sempre foi e continúa sendo que a P9 pase a ser unha autoestrada libre de peaxe. E creemos que, para alén de non nos faltaren razóns que xa expuxen, tampouco nos falta a razón xurídica, porque no ano 2021 a Unión Europea abriu un expediente de infracción ao Estado español por considerar que as prórrogas da P9 se produciron de forma ilegal ou non cumpriren o principio de concorrencia competitiva. Mais recentemente, neste mesmo ano, non hai moito, a UE abriu un novo expediente de infracción ao Estado español polo mesmo motivo. Existen, por outra parte, precedentes de casos similares, por exemplo, en Italia, que xa foron resoltos anulando a concesión. Por tanto, señor ministro, a reclamación que hoxe trae aquí o BNG, partillada maioritariamente pola sociedade galega, que deixemos de pagar a estafa legalizada que implican as portaxes da autoestrada do Atlántico non é non só socialmente xusta, senón que, ademais, se axusta á legalidade. Van ter que facelo, sí ou sí, de modo que fágano xa por vontade propia e non obrigados. Onte, por certo, coñecíamos que a última parte de capital que estaba en mans da empresa do Estado español deixou de selo ao vender Global Vía a súa parte de Itinere de xestora da Audasa ao fondo holandés APG. Que sentido ten que continuemos pagando e sacrificando o noso futuro e o noso desenvolvemento para satisfacer a ambición de maiores lucros por parte de empresas que mesmo levan eses lucros non só fora da Galiza, como xa é habitual, senón tamén fora do Estado español? Esta, señor ministro, é unha cuestión de vontade política, mas tamén, como dicía, unha cuestión de xustiza.
de reparar unha discriminación coa Galiza que ten un custo moi importante en termos de desenvolvemento e de benestar. Mas implica tamén atender unha demanda maioritaria da sociedade galega. Non é falar por falar. Reparen que todas as forzas políticas con representación no Parlamento da Galiza coinciden nisto, incluído o seu propio partido, polo menos na Galiza, non? Quero lembrarlle que o candidato do Partido Socialista nas últimas eleccións galegas, e nesa altura aínda deputado neste Congreso, o señor Gómez Besteiro, comprometeuse públicamente na campaña coa gratuidade da AP9. Cumpran, por tanto, o que prometeron o conxunto dos galegos e galegas. Sabemos que a posición do Partido Popular é profundamente hipócrita. Hoxe reclaman a gratuidade cando, como dicía, se seguimos pagando portaxes e como consecuencia dunha decisión dun goberno do PP. Mais a nós, o BNG, iso non nos preocupa, porque o que realmente nos importa é favorecer os intereses da maioría social do noso país, do conxunto dos galegos e galegas, tamén do noso tecido productivo, das nosas empresas. Por tanto, para nós é chave acabar co castigo que representan as peaxes na autoestrada do Atlántico. Este é o momento de facelo. Vostedes poden e vostedes deben facelo. Moito obrigado. Grazas, señora presidenta. Señor ministro, en fin, agradezolle que certificase aquí que se van a aplicar o antes posible as bonificacións acordadas co BNG, mas en todo o resto vostede non só non se comprometeu en nada, non falou da transferencia, terá que unha cuestión que haberá que abordar a partir do debate no próximo día 11 de xuño, e o único que di, máis unha vez, é que é difícil o rescate porque son 4.000 millóns. Falarei diso, pero en todo caso, gustaríame comezar por o seu cuestionamento da urxencia desta interpelación, porque di, bueno, son 50 anos e ainda faltan 25. Non sei se vostede quere esperar a que o debatamos na primavera de 2048, cando falten 4 meses para que finalize a concesión. Por visto a vostede non lle parece urxente. Precisamente para nós, para o BNG, a urxencia está motivada polo feito de que estamos pagando inxustamente desde o 18 de agosto de 2023. E non queremos agardar máis, non queremos seguir pagando, señor ministro. Se a vostede lle é igual, eu asegúrolle que os galegos e galegas que teñen que pagar todos os días a AP9 non lles é igual e sí que lles parece urxente. En todo caso, xa coñecíamos a posición que hoxe defendeu aquí, porque nunha das súas últimas visitas a Galiza xa nos adiantou, como decía, que é moi complicado finalizar a concesión da autoestrada do Atlántico e mesmo tamén a súa transferencia a Galiza, da que hoxe non falou, a pesar de que iso é un compromiso escrito e ratificado no acordo de investidura. Non dicimos que sexa fácil, mas tampouco é imposible, nin moito menos. Como comentaba anteriormente, é unha cuestión de vontade política, sí, de vontade política, e atreveríame a engadir que aquí tamén de aplicación da legalidade, porque hai un procedimento de infracción da Unión Europea que van ter que cumprir. Vostede fala dun custo de 4.000 millóns de euros como gran impedimento para proceder a liberar de peaxe a AP9. En primeiro lugar, pomos en cuestión esa cantidade, porque o goberno, vostede fala do que calculan os técnicos, pero o goberno ni siquiera fixo os deberes, o deber básico que facer un estudo rigoroso que poda facer público de canto custa realmente rescatar a AP9. Algúnas outras estimacións sitúan alrededor dos 2.000 millóns ou entre 2 e 3.000 millóns de euros, dependendo do procedimento de cálculo. Mas eu quero lembrarlle que o goberno no ano 2021 procedeu a aprobar, cando se acordaron as bonificacións, unha reserva de crédito de 2.300 millóns de euros entre ese ano de 2048 para custear as bonificacións que se establecían na AP9. É dicir, o goberno está disposto a regalar 2.300 millóns de euros a unha empresa privada de capital foráneo no canto de destinar eses mesmos recursos para converter en gratuita a AP9, co efecto positivo que iso tería, insisto, para o desenvolvemento social e económico de Galiza. É un absurdo do punto de vista político, pero tamén do punto de vista do sentido común. Mas, ademais, señor Puente, os galegos e galegas estamos un pouco fartos, por non decir moi fartos, de que sempre se cuestione a utilidade dos investimentos ou do destino dos recursos ao noso país. Pode vostede dicirme canto custou realmente o rescate das autoestradas radiais madrileñas? 4.000, 5.000 millóns de euros? Ainda hoxe,
Non o sabemos con certeza, porque ese rescate produciuse con absoluta opacidade. Mais o certo é que as forzas políticas maioritarias, o Partido Popular e o Partido Socialista, nunca cuestionan o uso dos recursos públicos cando o seu destino é Madrid. Parece que iso o xustifica absolutamente todo. Pola contra, os galegos e galegas estamos afeitos a ter que pelexar por cada euro que, quero lembrar, non é ningún agasallo do Estado, senón que sae dos nosos propios impostos, dos impostos que pagamos os galegos e galegas. Por tanto, señor Puente, non nos veña con excusa de mal pagador. Custe o que custar, é evidente que sempre será máis favorable para os intereses públicos por punto final a concesión da P9 que seguir regalando diñeiro de todos os galegos e galegas a unha empresa privada que fai un negocio escandaloso coas peaxes. Datos públicos da propia Audasa, só no ano 2023 os lucros desta empresa na autoestrada do Atlántico foron de 82,6 millóns de euros, 25% máis que no ano anterior. E máis, señor Puente, polo menos desde 2015, que foi publicado o catálogo de estrada do Estado, existe un proxecto dunha autovía paralela á P9, a 57, entre a Coruña e o Porriño, seguindo o trazado da 550. Salvo que non teñan, claro, ninguna intención de facela, que tamén pode ser, non nos sorprendería. Non lle parece absurdo iniciar un novo proxecto moi custoso e con grande impacto en vez de destinar eses recursos a facer gratuita a autoestrada do Atlántico? En relación coa transferencia, e vou finalizando, utilizou vostede, señor Puente, non en relación coa transferencia, porque claramente non falou, pero xo dixo en primeiro lugar, conecta con Portugal. Utilizou recentemente nunhas declaracións o manido argumento para sopor a ela de que é unha conexión internacional, un argumento que se utilizaron outros responsables políticos e que abandonaron porque é radicalmente falso, que a P9 é unha vía que conecta con Portugal non é verdade. Chega con ollar un mapa. E non sei se é que non os teñen no Ministerio, pero se non os teñen, eu deixolle este. Vostede pode ver aquí onde acaba a P9 e pode ver perfectamente que a que conecta coa A3 portuguesa é a 55. Por tanto, non utilice argumentos que non son reais. A P9 non conecta con Portugal e, por tanto, é perfectamente posible que sexa transferida a Galiza. Non hai razóns para non transferila, como non as hai para non finalizar a concesión e que pasa a ser unha autoestrada galega e libre de peaxe. Este é o obxectivo do BNG en beneficio de todos os galegos e galegas. E non lle caiba dúbida de que antes ou despois o imos conseguir. O que esperamos é que sexa antes, porque iso é o que vai favorecer máis o noso país e é o que vai favorecer o interese público e por iso, máis unha vez, lle reclamamos que aborde a cuestión do rescate da P9. Moito obrigado.